Pois bo día, Andrea Blanco, que tal, como estás? Bo día, Ana San Fernando, pois moi ben, a verdad, sí. Hoxe Hoxe é un día distinto, É un día estamos distinto. nun sitio, bueno, este sitio xa é coñecido das nosas seguidoras e seguidores, hordas que temos, sí. Sí, hordas, sí, precisamente, Temos hordas. números incalculables de Totalmente, seguidores. pero bueno, vamos ir ao seu gran, non? Sí, Sí, rompemos cuarto parede. rompemos. Venga. Pois aquí comeza Di Macbeth. E bueno, hoxe estamos aquí na Biblioteca da Sa de Galicia, que nos volveu a ceder o espazo outra vez para gravar esta mesa redonda, porque este programa vai ser moi especial. Efectivamente, sí. A verdad que é especial, pero seguimos tendo sempre moi presente Sala Ártica. Home, Entón, sí. Sala Ártica segue tendo programación. E segue estando no mesmo sitio. E segue estando no mesmo sitio. O mesmo sitio de sempre é Avenida Beiramar, Centro 13 de Vigo. Sí. Grazas. Sí. Entón, que imos ter? Pois mira, vamos ter o 14, 15 e 16 de marzo visita Sala Ártica, producións teatrais excéntricas coa peza Mala vida e peor morte de Ricardo III. Correcto, a 22 e 23 de marzo temos peza para público familiar que é Carapuchiña non fallado de Teatro del Andamio, ás 6 da tarde, horario infantil. Sí. Sí. E hoxe, a quen temos nós? Pois o que dicía, hoxe temos un programa especial, non só polo espazo, senón tamén polo que imos facer. E pola xente que nos vai acompañar aquí. Sí, porque hoxe imos analizar entre todas pois cal é a situación actual da muller nas artes escénicas, non? Pois desde distintas perspectivas e profesións que ten este sector. Estamos moi agradecidas a todas as que puderon vir para dedicarnos este ratiño que van compartir con nós e tamén a outras que non poideron e quedaron coas ganas, pero non pasa nada porque están convocadas para as seguintes ocasións. Así que... Sí, correcto, pois non nos enrollamos máis, imos directamente aos salves. Sí. Bueno, hoxe imos quedar afónicas con tanto salve, pero a causa ben o merece. Ben, pois empezamos con Salve Cristina Domínguez, directora de escena. Salve Laura Iturralde, iluminadora e escenógrafa. Salve Laura Míguez, actriz e pedagoga. Salve Iria Piñeiro, actriz, dramaturga e presentadora. Salve Paula Quintas, bailarina, coreógrafa e artista circense. Moi ben. Salve. Salve. Bueno, Fata xente. tanta xente hoxe, sí. Sí, que tal, como estades? Moi ben. Ben. Sempre ben. Bueno, pois nada, vamos facer unha pequena aproximación a que é cada unha destas mulleres que nos acompañan. Cristina Domínguez é directora de escena, foi directora do Centro Dramático Galego, foi subdirectora desta escola e docente nesta escola, dirixiu pezas para moitas compañías e agora volveu a dirección coa última peza de teatro Dios mío, de Ligures, sí. Nas gracias ao nodo de Cecelán. É que me confundo con Teatro do Noroeste, pásame que se me cruzan. Empezan por o mesmo letra, Teatro non de pasa nada. Ligures. Laura Iturralde, iluminadora e escenógrafa, formouse na Sal de Galicia na especialidade de escenografía e tamén é técnica superior en imaxe. Bueno, o seu traballo pois, é multipremiado, verdad? É moi avalado por institucións como CDGA ou CDN e, ademais, é unha das profesionais máis recoñecidas e solicitadas, pois unha das profesións máis masculinizadas que ten o noso sector. Laura Míguez é actriz, tamén graduada pola ESA de Galicia, diplomada en Educación Social, máster en Pedagogía Teatral, foi unha das integrantes desa lembrada compañía El Maquinario, agora mesmo traballa moito en teatro, tamén en audiovisual, ten varias pezas en xira con Redon Teatro, vas dirixir a próxima, parece, non? Parece que sí. É docente de Pedagogía Teatral tamén aquí na ESA de Galicia. Iria Piñeiro é dramaturga, actriz polifacética e presentadora, cultiva diversos xéneros literarios desde dramaturgia a poesía. ¿Verdad? Sí. Tamén é cantante e compositora, pois foi merecedora do premio María Casares a mellor actriz e mellor texto original por Anatomía dunha serea e na actualidade está xerando a súa peza Vitoria. E Paula Quintas, que é coreógrafa. Sin acento, perdón. Quintas. Quintas. Sí, Paula é que Quintas. perdón, simplemente é que moita xente mo di, pero é sin acento. Co acento lo oí. De feito, fixen unha canción solo con esa idea de Quintas sin acento. Pois Paula Quintas en acento, é coreógrafa, bailarina graduada na Trinity Laban de Londres, na especialidade de danza contemporánea, é directora do Festival Seis Coreógrafas que se celebra na Estrada e codirectora tamén do Abanea. Un dos selos identificativos do seu traballo é a mestura entre a danza, artes de movimento e circo, porque non en balde tamén é diplomada en artes circenses pola Central School of Speech and Drama de Londres,
entre outras cousas. Bueno, hai demasiado talento xunto nesta mesa. Bueno, además, talento e esforzo para pues, formarse tan exhaustivamente, porque, madre mía, vaya currículum. Sí. Pero, bueno, precisamente de formarse moito, imos falar máis adiante, porque non esquezades estes currículos que van estar presentes na nosa Sí, conversa. non tedes na cabeza, porque claro, este é un dos tópicos que vamos a topar, é dicir, elas están moito máis formadas, pero teñen moitas dificultades para ascender e teñen que demostrar o triple que eles. Sí, ademais, caducamos antes. Sí, tamén. Sí. Tamén. Pero bueno, antes de empezar a cardarla, que temos aquí moito que rillar, estades preparadas para asumir o desafío que lanzamos sempre á xente que nos acompaña? Neste caso, imos vos pedir a ver se podemos soltar 3 veces, non Macbeth, Lady Macbeth, vamos dicir hoxe, a coro. Que vos parece? Sí, perfecto. Perfecto, veña. A de 3? Pero en que plan? Venga, Lady Macbeth, Lady Macbeth, Lady Macbeth. 3 veces. Para considerar a vos. Que se Cando vos digas. Veña. Se queredes que llamos a más. Ai, veña. Lady Macbeth, Lady Macbeth, Lady Macbeth. Gústame isto daquela resta, guai. Moi guai. Vale, pois imos facer unha pequena análise, non, de como evolucionou e como é o papel da muller pois nas artes escénicas a través das experiencias pois das nosas convidadas e o seu contacto co sector, non? E queríamos propoñervos pois empezar pola vosa etapa formativa. Como foi o voso contacto coas artes escénicas durante a vosa formación? Sí. Bueno, se queredes comezo así. Sí, dale. Pois, bueno, a miña etapa formativa, digamos, sí que diferencio moito nunha etapa máis infantil ou iniciadora, quizás a todos 18 anos aproximadamente, cando de algún xeito non, pois xa sales desa pedagoxía un pouco máis reglada ou esa pedagoxía un pouco máis obligatoria, non? Que eu sempre dicía que eu tiña 2 coles, eu tiña o cole reglado e o cole non reglado, que era a miña escola de danza. Evidentemente, eu veño dos 80, nacín nos 80, entón, nesa época, o panorama era moi diferente. Claro, eu me dedico ás artes do movimento na súa extensión, si que o orixe foi a danza, principalmente, e despois, pois, bueno, empezou un pouco estas inquedanzas máis hacia o futuro en outras, sobre todo, sempre digo, en outras composicións arquitectónicas do corpo, non? Que é cando ven un pouco o circo, o interese na miña traxectoria, e, bueno, pois, un pouco a cuestión é sair, ao final, tuve a sorte de poder sair, de poder ser aceptada tamén pois, en diferentes lugares, non? Onde pois, hai que pasar audicións, hai que traballar moito para conseguir unha plaza, non é unha cousa sinxela, ninguén te regala nada. Entón, bueno, pois, considero que sí que esa como un pouco a segunda fase un pouco máis formativa, a cal un pouco pois, acentúa máis hacia unha profesionalidade, non? E un pouco pois, por resumir un pouco a idea. É curioso, no meu caso, o sea, esa etapa, bueno, Cris foi profe miña de voz, pero antes de antes de formarme actuaba, o sea, foi inversa. Primeiro percorría, pois eso, bares, facendo espectáculos, teatro, cabaré, e chegou un momento no que me din conta que necesitaba formación para afrontar certas cousas e chegar a certos lugares, profesionalizarme, e foi así. Non esquezo nunca a etapa dos bares, porque logo continuei sempre e me formou moito para darlle ao público, para relacionarme dese xeito, así, pois eso, co cabaré e tal. E pouco máis, na miña casa estaba moi mal visto ser actriz, entón foi un camiño solitario e silencioso, do que se sabía que podía ser que estuvera facendo algo polas tardes, pero non se falaba. Entón non existiu hasta pasados moitos anos, 10 anos ou así en silencio. Sí, no, eu a verdade é que o da profesionalización sempre o tuve super claro, porque con 18 anos, cando ti nacías nos 80, eu a finais dos 80, pois me marchei, era típico, eu, fíjate, nos 80, e na miña casa víase perfectamente o de facer teatro, no INSTI, nas asociacións, era, parecía moi ben, claro, é unha crise no momento que dis, no, pero quero estudalo. Bueno, pero entonces terás que estudialo de verdade, non? Lembrome, pois eso, de ir a coller o tren, ir a Madrid a facer as probas de acceso a RESAC, e de aprobar, e de a cousa esta da familia de
Bueno, ben, non? Vale, pois xa che dixemos que sí. E tens unha pregunta, que ahora me entrou curiosidade. Cando te preparaches para esas probas, claro, como foi? No, porque eu Uso, facía teatro continuamente no Insti, en asociacións, en cousas así, non? Entón, pois eu fun con toda a inocencia do mundo, a la fun. E foi así, non? Pero eu sempre penso que, perdón, son as mellores audicións, ir con toda a inocencia do mundo. Sí, claro, eu me porque preparei, despois levas todo sí. hiperpreparado, ao final despois llevas un... No, bueno, eu levaba tensión. preparado, non? Eu levaba preparado o que mandaban, pois había que aprenderse de memoria unhas cuantas cousas, e eu, no bran, na casa, pois aprendín as cousiñas. E foi así, entón, dende ese momento, sí que eu sentín que o que estaba facendo era profesionalizando. E foi así a partir dese momento. Nunca houve aí marcha atrás. É así. Bueno, a min a día de hoxe ainda me custa moito pensar en min como profesional, pero isto como, bueno, vende, que claro, pues, síndrome de la impostora, así, bueno, cada vez menos, estamos trabajando en ello. Menos mal. Sí, Xa tocaba. pero, bueno, eu tamén empecé a estudar isto un pouco tarde, eu xa tiña casi 30 e eu entrei un pouco, isto sempre suelo contar porque en el folleto ponía que podía optar a ser directora de arte de películas. Eu me imaginaba facendo naves espaciais. Todo ciencia ficción, en plan, guau, todo ciencia ficción, guapísimo, tal. E a mí el teatro, a verdad, me daba bastante igual e, pues, de repente, pues, estaba, bueno, viña a estudiar o ciclo superior de imaxe, viña xa o rollo coa luz xa o tiña, aparte desde ben pequena, porque tiven unha nani moi guai que tamén nos facía un montón de actividades pois con diapositivas e texturas e así. E eu creo que aí foi un pouco os comezos e decatei máis pouco de todo isto. E nada, me metín, ao final, pois acabei facendo como un montón de cousas o sea, acabei a tope co teatro, agora xa danza e música e outras cousas xa máis entre medias. E nada, tamén con respecto á familia, é verdade, isto nunca contei, pero eu cando lle dixen ao meu pai que iba a estudiar arte dramático, o primeiro que lle dixen foi papá, estoy embarazada. Digo, tipo así. E eu, no, hombre, no. Veo unha noticia grande para outra pequena. Claro. La preparaste la situación. Funcionarios de toda a vida. O sea, esto no, o sea, ao principio a miña nai, claro, a miña nai cando saí me chegou a dicir, no, si no tienes horarios, no es un trabajo. Eles están moi encasillados nesta cousa, pero agora non. Sí, bueno, a mí pasoume parecido coa miña nai, porque claro, empecé con 40. Eu matriculei na escola con 41 anos, que a xente dicía que vas para a dirección, eu non vou para a interpretación, que pasa, non se pode. Non me refiro a xente da escola, a xente en xeral, non? E miña nai estaba moi asustada nun primeiro momento, en plan, que vas a facer agora? Vas deixar de traballar e vas a poñer a facer isto? E ao final me veía tan contenta todos os días que digo, nada, filla, sigue. Sí, por favor. Curioso, porque a min cando tiña aí 23, no momento de decir, bueno, isto vai ir en serio, que fago? Porque estou aquí actuando polos garitos e todo moi ben, e digo, decía, ay, apúrate porque ya eres vieja para la profesión. Y yo, con 23. No, pero empecé a los 18 actuando, en plan, hace muchísimo. Sí. Dios, qué tensión y qué presión, ¿no? Y luego todo que viene despois, claro, cuando chegas aos 35, 40, 45. Sí, non vamos falar diso. Ti, Laura? A mí pasa un pouco como a Laura, que vou pouco a pouco tamén asumindo. Eu cheguei a casa con 12 anos, as miñas amigas iban ir a clase de teatro na Casa da Xuventude de Ourense, que é un lugar de referencia para todas as persoas que nos dedicamos ás artes escénicas en Ourense. Eu defendo moitísimo o asociacionismo e a xente que che dá alas e os espazos que che dan alas, porque sin eso pues, é casi imposible, non? Entender a profesión. E entonces as miñas amigas iban ir a clase de teatro a Casa da Xuventude, elas foron o primeiro día e eu quedei para sempre. Non mandei nunca. E aos poucos meses cheguei a casa e dixenlle, non, é que eu quero ser actriz, quero saber máis disto. E claro, como puxeron unhas caras de espanto absolutas,
bueno, quero aprender a facer teatro, como que o xustifiquei dunha maneira moi teórica e a día de hoxe ainda sigo facendo. Por eso digo a eso, profe, claro, e estudei educación social. Foi un pouco máis... Houve outras vías primeiro, a educación social tamén foi un agasallo, a animación teatral, para entender que non só había teatro na profesión, tamén noutros moitos lugares. Tamén tienes unha carrera de verdade. Claro, Pero sí, porque, sí. un pouco porque tiña que facer algo, e como non podía marchar, e logo encontrei na educación social, obligaba a todos os traballos, en todos os traballos utilizaba ferramentas dramáticas, teatrais, e, bueno, e fixen arte dramático en educación social tamén. E agora ao revés, non? En arte dramática hai un pouco de educación social. Eso es moi importante. Ao final as cousas as misturas según tamén o que ti entendas e vexas. E, bueno, no momento en que vos empezades esa profesionalización dentro da vosa formación, con que vos atopastedes? É dicir, atopastedes que había unha equiparación entre alumnas e alumnos, entre, refírome en cifras, por exemplo, profesorado masculino e femenino? A ver, é que no caso das artes corporais é unha cousa un pouco diferente, creo, en xeral bueno, que estamos aquí un pouco as miñas compañeiras. Así un pouco por resumir, na danza o porcentaxe máis elevado sempre son mulleres, do cal se hai homes, xeralmente sempre suelen ser máis coidados en xeral que as mulleres, por ser menos, por ser minoritario. No circo é todo o contrario. No circo, ao final hai unha sensación ou un ambiente máis familiar que na danza para min non existe en un sentido global, repito, nunca se pode generalizar, pero un conservatorio, si tú te lesionas, porque a mí me ha pasado, pois mellor, porque hai unha menos, sabes? E no circo precisamente é unha familiaridade, é que é unha cosa completamente diferente. Aínda que cada un tenga un pouco a súa disciplina, porque en circo realmente te especializas en diferentes disciplinas, non? A miña disciplina é bastante solitaria, eu non preciso a unha persoa que me suxeite ou me manipule a nivel físico para poder facer filigranas acrobáticas ou o que sexa, pero na parte, digamos, circense sí que vexo máis unha igualdade tanto eso en proporción numérica e un pouco tamén no respeto no cuidado. Obviamente hai casos e moitos casos que podríamos poñer enriba da mesa, pero un pouco como por facer así un balance un poquito transversal. E isto sempre dende a miña experiencia e a miña vida, por suposto. Eu non o pensara, non estaba agora facendo unha recompilación de cando eu estudei, como era o panorama, sí que a gran asignatura que era a interpretación, non? Era masculina. É dicir, os grandes nomes eran masculinos. E, curiosamente, tamén no que tiña que ver coa teoría, deixo a un lado a profesora de literatura dramática, unha profesora de literatura dramática que daba no primeiro curso e no segundo, pero tamén o peso da teoría, que nese momento na Resade era moleón, era hormigón, eran nomes de peso. Eran. E o alumnado notabas diferencia? Non, máis ou menos. Estaba equiparada, porque normalmente como que hai máis mulleres en interpretación, pero naquele momento non había ainda dirección. Non, había certa equiparación entre homens e mulleres, sí, a verdade é que sí. Sí, eu penso agora mesmo, sí. Eu lembro, Cris tamén se lembrará, a Laura igual tamén, que no meu grupo de clase de arte dramática éramos, había 2 homes e o resto éramos mulleres, non? Sin embargo, se lembro os exercicios escénicos que fixemos, todos eran en relación á trama importante e levaban a eles. Que ao final é onde está o changüí, non? Entonces penso e digo, que creábamos, ás veces, para onde o problema principal xurdía deles, eran as súas preocupacións, o que lle importaba a eles. Entón, ao final, en realidad, os demais estábamos. A representación era... Sí, a expensas deles. Exacto. Sí, iso adoitaba pasar.
Pois eu teño que dicir que na etapa estudiantil, a verdad, a maioría éramos mulleres e aí non, vamos, eu non, ademais fixemos moita piña, bebimos moitas unhas das outras porque éramos a primeira promoción de escenografía, entón había moitas carencias, pero por isto, porque era unha especialidade nova. E nada, sempre como que moi ben o grupo, a maioría, xa digo, mulleres. Outra cousa foi, despois, ou, bueno, certos, quizáis, cousas con certos profesores e estas cousas, pero tanto, o sea, se falamos de números, de alumnas éramos máis rapazas e de proces, eu creo que estaba bastante equiparado. Non sei, claro, non estudei nunha universidade de interpretación, si que fixen eso, moita formación non reglada e así. Bueno, claro, recordo máis compañeiras que compañeiros, e sobre todo porque tamén picaba un pouco na danza, un pouco no canto, bueno, andaba aí en todo, mulleres, pero ahora sí que me vin á cabeza nesa etapa, cando se facía unha curta ou un tal, eu lembro que non tiña texto nunca, solo figuraba, durante moitos anos non tiña unha liña de texto. O salía medio desnuda, o salía posando, o era a novia de, o eles teñían voz, e a personaxe femenina, que solía ser unha, que solía ser eu, as outras rapazas eran maquilladoras, aí tamén os roles estaban moi claros, cousas técnicas, homes, sí, cousas emocionais, chicas. Precisamente, estamos escoitando que moitas mulleres, non? Porque eu tamén lembro que na nosa etapa de esa, a maior parte éramos mulleres. Non sei agora se se segue mantendo, que a maior parte das alumnas son mulleres. Entón, precisamente, nós, de media, temos máis formación en xeral cos nosos compañeiros homes, non? Entón, hai profesións nas que é moi obvio, por exemplo, non? En vestiario, que normalmente por exemplo, en moda, non? Que os máis importantes normalmente son diseñadores, son homes, e nós as mulleres que a maior parte do tempo temos máis formación, quedamos rebaixadas á confección, bueno, sí que non é por rebaixar a posición de confección, pero efectivamente. Dicía isto exactamente, nós facemos roupa, eles son diseñadores, nós tocamos a bandeireta, eles están revolucionando a tradición. Efectivamente, sí. Exactamente. É a diferencia de percepción que se ten da profesión segundo quen a fai un home ou unha muller. Sei unha cousa un pouco curiosa que lera, non me lembro de algún libro, que no cine, por exemplo, as primeiras persoas que se dedicaban a montaxe eran mulleres. Por que? Porque era un traballo como de coser, de tiqui. Que pasa? Cando empezaron a ver que a importancia da montaxe e da edición e de tal e cual, os tíos dixeron, venga, hombre, eso era cada vez, pero de feito se pode ver que os directores así máis sonados dos inicios do cine sempre están acompañados dunha montadora. Será a súa parella. A primeira directora de cine de ficción foi unha muller, pero que nunca se fala tampouco. Mulleres de, non? Que esa cousa que nunca soportei, mulleres de. Mulleres de que ao final son elas as que efectivamente. Pero bueno, levamos toda a vida vendo isto, desde científicos que levan o mérito das súas mulleres, como Einstein, compositores tamén. Bueno, música. Entón, como interpretades este paradoxo? A vos credes que temos máis dificultades en ascender? Sí. Temos máis dificultades en que nos nomen, en estar presentes, porque agora, non sei se falabas de Alice Guy, pero nomeamos antes a Hormigón, non nos vamos nomear. Eu intento na vida decir, primeiro que se me ocurra unha muller, o primeiro referente que sexa unha muller. Obviamente, na educación que recibín, o primeiro nome que se me ven é un home a cabeza. É o primeiro. E hai que facer
que isto se visibilice, que isto se lle dé a volta e o primeiro que se nos ocorra ou o primeiro que vayamos a buscar é unha muller e normalizado. É que eu creo que hai que reescribir a historia. Hai que reescribir a historia porque eu non tiña referentes tías. Non tiña, por sorte agora, a xente que estudiou comigo e as compis e así xa se vai vendo, pois que hai aquí como un circuliño de iluminadoras moi guai e tal, pero antes eu non tiña, o sea, e a mí me daba igual, porque eu son moi botada pa diante, pero eu entendo que, claro, que e a mí tamén me educaron de determinada forma. Claro, eso é importante. Pero, claro, eu entendo que se ti non ves que unha muller fai determinada cousa, automáticamente pois non te creas capaz, entón hai como que reescribir todo, hai como que... Pois, nese sentido, entón, quero poñer en riba da mesa, porque eu realmente, cando volvín e comecei a traballar, eu traballei con Dorotea Bárcena. Entón, aí entereime do que era estar, a pesar de. Porque cando empecé a traballar con Dori, ela xa tiña Teatro da Lúa, xa tuvera antes, me lembro como se chamaba a súa anterior compañía que era dela, non sei se a Medusa, tamén xa era dela, non? Pero Dori, que agora, sobre todo dende a súa morte e demais, pois se está poñendo o seu nome aí, nese momento era super injustamente tratada. E ela estaba aí, facendo teatro e demostrando día a día que o que a ela facía a xente lle interesaba. Porque Dori era dramaturga. Para min, sobre todo, era directora, era dramaturga e unha actriz como un mundo, era unha actriz maravillosa. Pero a súa función de dramaturga, curiosamente, era a máis criticable. Porque Dori escribindo, pero Dori que actúe, que é unha grandísima actriz e ten que actuar. E eu lembrome de estrear pezas de Dori e a xente... Dori falando das súas cousas, non? A autoficción, non? Sí. Que non, además non facía, pero, non? A autoficción, Dori falando das súas cousas. Dori falando das cousas da xente. Pero claro, era Dori, era feminista, sí, non lle facía falta traballar con homes que estuveran por enriba dela, pero a min foi un grandísimo exemplo de vida, absolutamente, e ainda hai pouco que alguén, porque tamén que traballou con ela, me ensinou, mira, hai unhas mozas en internet falando de Dori como referente, e eu, por fin, wow, aquela señora que a chamaban que estaba como tan desfasada no teatro, decían. É que nós, por exemplo, un home e unha muller podemos tratar a mesma temática, non? Pero nos falamos das nosas cousas e os homes falan de problemáticas. Claro, de todo. De universal. Lo máis, claro, que le interesa a todo o mundo. Lo que importa. Son cosas de todos, nosotras son cosas de chicas. Sí, sus sabores, sus cositas. Sí, cando sacan a obra esta de Anatomía dunha serea, de violencia obstétrica e tal, meu irmán, como teño dous, pero non vou dicir nomes. Dos meus irmáns dixen, ai, las tías sempre hablando de sus partos. Sí, sempre hablando de vos. Non volveu por casa, pero... que digo, pero vamos a ver, non? A parte era, da residencia berberecheira de Chebre, onde outros compañeros falaban de sus cosas, pero a sumisión é de todo o mundo, a emigración é de todo o mundo, pero os partos... Porque como eles non nacen son partos, sabes? Non, de locas, sí. É verdade. E cal foi así a vosa experiencia cando vos incorporastedes ao mundo laboral? Observades algún diferenzas así substanciais entre aquel momento e o momento presente? Diferencias substanciais? Espera. Eu sí. A muerte, eu chegaba aos teatros e igual non sabía os nomes de como se chamaba tal e se reían os técnicos e así. Pero que eu non sei se por carácter ou que, pois era como... A ver, hai como, para min, hai
varias formas de discriminación. Unha delas é o paternalismo. Entón, o paternalismo é esta forma que, bueno, que tampouco tes moito que dicir cando se te aplica, porque en realidad es como, ai, es que te quero ayudar, tal, entonces, claro, ti recién saída da escola e así, pues, como, bueno, vale, tal. E despois xa están as cousas pois máis ferintes e tal. Eu co que máis me atopaba era co paternalismo. Entón, bueno, eu capeaba así, pues, bueno, non me tomo as cousas tampouco moi en serio e bueno, así tal, pero eu teño compañeiras e amigas que ao mellor empezaron porque si te mola a luz, pois como que a primeira saída así onde hai máis nicho para traballar é ser técnica de luz. E eu teño moitas compañeiras como que o deixaron e te digo, no, es que non me gustaba, no, tal, no, cual, como... Sí, porque topan un entorno hostil. Claro. Claro. Que pasa que ou non te decatas ou tal, pero eu estou convencida de que é iso, de que non é cómodo, non é... E ademais, Laura, xa ti sabes, o sea, que estamos aquí xiramos en teatro, sabemos, o sea, cuánta proporción técnica de mulleres existen nos teatros. E que a min agora me veñen como 3 personas, e tamén por elegancia non los voy a nombrar, pero que xeralmente chegas aos teatros desde cualquier acción que faz, desde que entras, non? Desde que che abren a porta. A mí no me pasa no caso do circo. Yo cargo, descargo, monto e hierro, kilos de hierro. Non, niña, deixa. Que ya pode yo le digo, bueno, mire, sí, hágalo usted porque mellor, pues mira, yo así, ¿sabes? Pero le puedo asegurar que creo que tengo bastante temporalmente más fuerza que usted y tampoco me voy a poner a lidiar qué proporción de fuerza tengo, ¿sabes? Pero a mí sí que eso, llego a los teatros y hay algo que me... Y es como, me sale esa cosa de... ¿sabes? No toques mi batería. Sí. Ya lo llevo yo y te vas a enterar de lo que puedes. Te ponen un lugar antes de entrar. Sí, es que te ponen una tesitura de... Sí, eso, ese ambiente que dices tú, pero que sabrás que non son eu, nin que fago, nin que non fago, nin... sabes? Pero xa, efectivamente, por ser muller ou, yo que sei, eu tampouco teño moita altura ou parece como yo, pues, más vestida, igual tampouco te ven el cuerpo. Axúdame porque é o teu traballo, sabes? Sempre que me toca ese lado, carga e descarga tamén, cargar un trípode, trae niña, teño feito son, foto, tal, sempre que estou con algo técnico nas mans, oi, la chica, no, e vainenche a dar consellos, era mellor que calaras, claro, así solita, non xa tal e cual. A mí se chegaron a meter ata con a miña roupa, pero aí xa eu estaba un pouco de volta, porque foi un día que eu viña, estive dando clase aquí na escola unha época, entón fun a unha montaxe que había como, o sea, era unha montaxe relativamente fácil porque había moito persoal, entón fun vestida con roupa de dar clase que tampouco era en plan tacones, o sea, era roupa normal, negra, un poquito de escote. E entón, un dos técnicos, co que teño claro, es que a confianza ao final, me di, pero como ves, pero Laura, pero como ves así vestida a montar, tal, e aí xa non quería sacar nomes, pero xa empecé a sacar nomes en plan, mira, esto yo dis a Balta, esto yo dis a Afonso Castro, esto yo dis a Octavio, eu tipo, en plan, non te enfades, niña, non sei que, non sei quanto, tal, e despois era a época COVID e se me rompeu a mascarilla e eu, ai, tedes por aí unha mascarilla, sí, Laura, é que non quero que te enfades, jolín, que te aprecio moito, non sei que, non sei cuánto, tal, e como... Non me canceles, Laura. Claro, esos comentarios... No, é que no, eso non se pode permitir. No, de ninguna maneira. Tamén existe moito este nunca pensar que ti estás levando o equipo, non? Sempre dirixirse a outra persona. Sí, eso non suena. Ese home lle pode decir a jefa está ali, que a mí te me ha pasado, non? Pero nunca se van dirixir a ti. A mí co furgoneta, en plan, dirixense a eles. Sempre. Inda que che vexan a chave da furgoneta. Ahora coxes por ali e faz para lá, eu non podemos ter que dicir a mí. Porque a veces nin mirarte a cara, nin contacto visual. Estar eu cun actor e eu que soba técnica e dicirle ao actor, onde poñemos este foco? Non sei que non sei infinito. E o alucinante é a cantidade de enerxía que hai que meter para chegar ao nivel de
de que te respeten. Tal cual. E ese é o problema. E cansa moito, Claro. Entón, canta enerxía hai que meter niso. E o pensas e como naturalizas que tens que meter moita enerxía, realmente non o pensas. Pero se alguén ou algunha cuestión te fai reflexionar de vale, eu estou no mesmo nivel que tal, pero canto me costou chegar aí? Total. E ese é un grave problema. Porque xa en casa empezas a preparar a situación. Claro, Agora vou chegar e me van a tal... Porque invirtes moito tempo. Invirtes moito tempo niso. E moita enerxía. E non te decatas, é o que ti dis, non te decatas. No. É como que xa o asumes, e algo está aí. Sí. Tamén satisfacción, non? No proceso tamén da comunicación. Ao final, se ti chegas por a mañá a un teatro, ao final convives todo o día ou os días que sexa, e ao final é o lugar onde ti vas a estar. Pois o mellor comes, o mellor dormes, te duchas, te maquillas, ensayas, quenzas. E tamén xa ter como ese ambiente, non xa de entrada nesa mañá que estás a descargar, pois, non é moi agradable, porque todos queremos estar ben, non? Claro. Di Nurla Martí no libro este de Unha revolución que a indignación é poderosa, pero é super cansa, non? Porque estamos nun momento de que o vivir indignadas é necesario porque move, transforma as cousas, pero a costa que se indignen da tamén enerxía, un pouco, claro, porque, por favor, necesitamos todas vivir indignadas. Sí. Totalmente. Considerades que os vosos compañeiros tiveron máis doado atopar oportunidades laborais para ir adquirindo experiencia que vos? Pois eu vexo que sí, que os chaman máis. No meu caso, a traba da idade, a traba de ter fillo, entón, o sea, es que estaba embarazada, tiene un hijo, no, bueno, tienen dito directamente, de non vas a poder ensayar, non, es que tes un fillo, e eu, guau. Pero ese fillo tamén terá outro progenitor, claro, entón, eu vexo que eles, os meus compañeros van, chamaronme para tal, chamaronme, e eu teu fillo. Claro, non que lles preguntan a eles se ten fillo. Non, eso se preguntei directamente, preguntaronche polo fillo? Non, a mí non, pois eu dixo este colega, pois a ver como fago, e eu xa. Disimula o fillo, pero sinto eso. Madre mía. Tengo que disimular a maternidade, disimular hasta estar, cando estaba en parellas, disimular que te casaches ou que estás en parellas, verdad? Nos disimulamos e eles son os padrazos. Eso é maravilloso. Eso es moi habitual, Nos disimulamos que non nos saiba, non imos contar aquí que temos este problema de conciliación, pero eles, No, e a mí aconsellome perdón, que se corté, aconsellome unha compañeira, dixo, nunca digas por WhatsApp, ni un audio, ni nada, que estás con neno, di que estás nunha reunión. Digo, pero as 11 da noite, sí. E desde que o fago, funciona, está reunida, as 11 en cama con hey, está reunida. Estou reunida. E desde aquela é genial. Perdona, estou grabando, estou reunida. Vamos a notar ese toque. Sí, estamos reunidas agora. Terrible esa faceta, non? Claro, que moitas veces o que se argumenta dende algúns sectores é que a brecha salarial non existe porque por convenio cobramos todos igual, pero logo que pasa? Por exemplo, claro, no que nos atañe quizá máis as intérpretes. Que pasa moitas veces? Pois que despois os papéis principais sempre son para homes, nos temos papéis secundarios e claro, nunca chegamos ao mellor a esas cotas salariais que chegan eles. Pero bueno, non existe porque por convenio pagaríanche igual. Pensades que isto, polo que se refire ao tipo de papéis que se nos empezan a ofrecer as mulleres, está cambiando un pouco ou pensades que seguimos na mesma? A mí como non me ofrecen. Como vou buscando, busco os meus. Pero bueno, outro día salín de actuar e todo o mundo era cara, ai, el pelo blanco, e eu ia a obra, que cariño. Sabes, como que causa super sensación, e o sea, bueno. É natural, non estamos acostumados, non? Iso é moi complicado. Porque vale que hoxe en día hai máis directoras, hai máis dramaturgas, hai máis... pero a sensación sigue sendo a da presencia masculina aí, aínda que sí, estamos aquí mulleres que estamos en escena ou, bueno, non hai dramaturga, como non, super dramaturga, pero a sensación é que sigue sendo máis fácil
ver algo máis masculinizado, ainda que non o apreciemos así, pero eu sigo tendo esa sensación. E é curioso porque hai campos campos de actuación que ainda me parece que ainda falta, por exemplo, o tema das cómicas. Ahora está moi de moda as cómicas e tal, pero eu críticas, ao mellor as críticas así máis feroces, de ler críticas feroces últimamente é para traballo de cómicas, non? Que mesmo están facendo cousas moi parecidas a que unha parella de cómicas que están facendo cousas moi parecidas, moi semellantes a unha parella de cómicos. E as críticas feroces van para elas. Non é como vos atrevedes a metervos aí nun campo que... Eu creo que ainda hai unha resistencia. Non sei por qué, pero eu creo que hai unha resistencia a soltar. Estar aí tranquilamente, invertindo a metade do tempo e estar na posesión do status quo, pois é moi difícil deixalo ir, non? Hai unha resistencia. Eu creo que sí. Eu pensaba tamén na escrita, non? Cando mil veces ten escoitado así xente que se refire non poden comprar o teu libriño. E cando dices, bueno, igual está moi por cariño, pero xa cando o libriño, a obriña que fixestes, aquelo libriño que sacastes, pero sin embargo, tal, ostras, sacou aí obra, sacou un libro, a presentación do libro de la Biblia, e o co libriño, non? Que debe ser a metade desta, así un de... De Pinipón. Esto es de Pinipón, ¿no? Bueno, pues hablo de Pinipón. Pois debería que falar moito de Pinipón, porque esa viña e aquilo en pack, toma todo junto aí. Reivindico Pinipón. Inda que fagamos o mesmo, réstaselle valor. Hai que mostralo, e non ten o mesmo valor. Entonces, eu levo un par de meses dicindo, se eu vou dirixir por primeira vez esta obra, e eu teño dereito ao meu truño tamén. Por suposto. Quero decir, e a ser mediocre o mellor posible, con todas as miñas ganas, con toda a miña paixón e o mellor que sei. Pero e se non, non pasa nada. Quero decir, estes perderon os moitos. Non podes que ninguén. Quero decir, eles teñen todo o dereito do mundo a cagala unha e outra vez, siguen sendo chamados, siguen sendo tendo traballo. Nos, non só na competencia profesional, tamén o pasar ver unha muller dedicada a esta profesión e ver pasar un mal momento persoal afecta na profesión. E a eles non. Sí, eu eso sí que sei, non vamos de primeira man. Sí. E con respecto ao que dicía Cristina antes, que o tema claro, das cousas que faz, pero que non sabes, non estás sendo consciente de... Por exemplo, creo que sí que vivín moito machismo no eido profesional, pero por ser eu unha persoa con mis traumitas e mis cositas e mis inseguridades e así, eu cando me pasaba algunha cousa en concreto, eu sempre me la achacaba a mí como persona, non a min como muller. Claro. Entón, claro, eu igual me iba para casa hecho unha mierda de joder, es que fulanito me dijo no sé qué o tal, soy lo peor, soy tal, soy cual, sin meter o factor muller na ecuación. E é como, claro, é agora como que me estou decatando moito destas cousas. Claro, porque non hai interese en que nos aprendamos a pensarnos tamén desde aí. Non. Porque cando aprendes a pensarte desde aí é cando empezas a botar a vista atrás e te cagas en todo. Claro, sí. E fas unha revisión e dices tú, madre mía, todo isto de atrás, non? Porque senón é como unha cuestión máis como de normalización. Es normal, es así, entón non o pensas, non reflexionas, non? O que estabas a comentar. De repente dices, Dios mío, pero levo montado todo isto. Levo, wow. Pensando que era culpa túa a mitad das veces. E logo cando triunfas, por exemplo, no teu caso, vaiche ben, levas premios tal, es que ya Laura está en todo, no, imagínate, es que, bueno, porque es mujer y seguramente le dan tal, no digo eso. No, pero sí. Y sin embargo, Pepito levou o premio mellor eliminación toda su vida e todo, campeón. Sí, eso sí que é verdade. E no, es que ahora están todos, que ahora tal Marta Pazos, no, a Marta Pazos houve chiste
existes de todos os tipos e de todas as maneras, pero de Cándido Pazón non. Claro, claro. A ver, eu sí que tiven a sorte que cando saín de estudar era un momento no que, claro, estaba a nova ola feminista e entón, pois, había xa como grupo de mulleres que decidían que lles apetecía currar máis que unha muller. Xa está, totalmente lexítimo. E tiven sorte de vivir isto nun espacio de tempo que sí que me favoreceu. Eu creo que nese sentido non tiven desventaxas. Pero despois, outra cousa é eso, enfrentarte o día a día ao curro e a persoas que te rodean que con maior ou menor intención e xa por riba tes eso, pois, unha autoestima un pouco tal, un pouco cual, que pois que rolle a cabezonería, porque me tiño ido a casa hecha unha piltrafa, pero decir, no, a mí de aquí non me sacan. Sí, é que algo co que temos que lidiar en moitos aspectos, non? É que, pois, nos cuestionan constantemente, pois nos cuestionan en se gañamos o premio porque agora resulta que como está a ola feminista o lo merecemos ou non o merecemos, se somos nais porque somos nais e non somos nais porque non somos nais porque non vas querer ter un fillo, non? Quero dicir, pero a vez, se teño un fillo non me queres contratar. A ver, se somos boas nais por ser actrices, porque creo que hai como un estereotipo de actriz como es nais sendo actriz, en plan, como que hai un... Como crías o teu fillo, non? Hai como un concepto de actriz ainda na sociedade que creo que actriz, bueno, bailarina, tal, que como un pouco... Por algún lado fallas, non? O fallas como nai ou fallas como artista. Claro, exacto. Entón, sí, hai un cuestionamento constante e credes que siguen cuestionándonos en todos os aspectos? Sí, non? Sí, xa estábamos falando, así que sí. Vamos a resposta como si. Vamos a resposta como si. Ou que non rindes, ou que estás gorda, sabes? O sea, no caso eu das artes corporais, bueno, eu non son nai, non transitei esa transformación corporal, dita así radicalmente, pero claro, tu cuerpo cambia. Non entras en los vestuarios tampouco, sabes? Non podes facer cousas de risco en moitos casos. Normal. Ou non te apetece ensaiar 12 horas seguidas. Exacto. Claro. Tamén. Bueno, cantas veces pasamos polo aro precisamente porque es como tal e despois te das conta de que está vendo aí unhas irregularidades e hai unha explotación que por non queixarte e por tal, por cual, pues estás admitindo, estás asumindo. Por malas praxis. E non te estás autoexplotando. Non é cuestión de que te autoexplotes, é que a situación e o contexto che pide que te explotes para demostrar, para ir. Hai que demostrar. Porque senón non estás, non te explotas nesa oportunidade que che xorde, non vas a estar noutra. Non. Non é individual, é colectivo. Sí, correcto. Que papel coidades que xoga a idade dentro da relación cos nosos compañeiros? Credes que canto máis novas, máis condescendientes son con nós? Eu, personalmente, sinto que sí. Que son moi condescendientes coa miña persoa, que, por exemplo, a veces digo que teño unha compañía coa miña compañeira e dicen: ¿tienes unha empresa? E eu, sí, teño. Que va? No, tendrás un proxecto, sabes? Pero como que a xente... Claro, como que a xente non requiere, sabes? Unha peciña. Sí, claro. Faces cousiñas de muller. Sí. Así, algo. Pero bueno, en 2 meses xa se me pasa de ter unha empresiña. Claro, sí, seguro, é unha etapa, unha fase. Espero que te cases e tengas fillos, así, tonterías. E un perro, un perro fundamental. Un de retriever. Sí, para esa casa maravillosa. Non, palleiros non. Terrible. Sí. Totalmente. O Concello de Ourense está nun momento de retroceso moi grande, ¿no? Pero... Bueno, sin comentarios co Concello de Ourense. Sin comentarios co Concello de Ourense. Yo non quero hablar de eso. A Inquisición está aí ás portas, pero sí, de ir firmar unha licitación pública e a quen vienes a representar, ¿no? Sendo túa empresa ou... Sí, é un... Pues a idade está aí na... Sí, no,
Pero eu creo que dá igual si eres nova porque eres nova, si eres maior porque eres maior. Entón eu creo que aí é unha cuestión de que eu creo que cada vez son máis as mulleres que estamos aí e entón é un grave perigo. É un grave perigo. E entón, pois hai que de algún xeito, hai que cuestionar. Para min é a cuestión de cuestionar, non? Moi xove, porque non, porque tal, porque xa non isto. É o cuestionamento absoluto. Antes era esa rareza, pero agora que hai moitas máis mulleres e que o tema de romper o teito e demais, mentras que, vamos, o teito máis que rachado, pois, mellor é inconsciente, pero é cuestionar porque estás aí, porque faz isto, porque e minusvalorar. Sí, socavar para que deixes esos espazos. Aí está, a mí me ten pasado en lugares de liderazgo, ¿no? En plan, ser mayoría homes e dicirte, pero ti, o sea, tú eres demasiado dulce, non vas a poder ser presidenta desta asociación, a onde vamos? Non vas a poder pelexar. Claro, ao mellor non hai que pelexar. Exactamente. O liderazgo masculino, non, igual chegamos a certos lugares de outra maneira, igual o problema non está en mí, sino que está en outro lado, non? Sí, é verdade. E esa dúbida, non? Sí, bueno, o tema da idade, aparte dese tema de como te van tratar dependendo dos anos que teñas, pois no caso sobre todo das que estamos de cara ao público, pois é un tema crucial, non? Vos pensades que o sistema segue forzando a nosa caducidade aos 40-45? Absolutamente. E que pasos se poden dar para que se visibilice dunha vez a mulleres de toda idade, de todo tipo? É así, non? Sí. Non é miña esta idea, o feminismo creo que é de Olmo Morales, pero non estou segura. Seguro que moita xente ten dito que o feminismo non é bo para todos. Porque hai persoas que teñen que renunciar aos seus privilexios. Se eles non renuncian aos seus privilexios, obviamente, outras persoas non podemos acceder. Entón, eso de o feminismo é bo para todos, pois igual non. Pois igual para eles están moito mellor aí. Non, sí. Entonces, claro, é difícil baixarse do trono cando estás tan cómodo. Claro, entón non é tanto algo que teñamos que facer nós porque non temos ese trono, pero eles sí. Deixar de ocupar certos... No, pero ademais as enquisas dan, non é unha sensación de que é algo, vamos, unha impresión. Non, as enquisas dan que as mulleres chegan a certa idade, chegan aos 50 e no mundo da interpretación pois empezan a desaparecer, mentres os homens están no seu mellor momento. Non se entende por qué, porque pois as mulleres seguen estando aí, seguen formando parte da vida, seguen... E ainda máis, con máis experiencia e máis información. Con máis que contar, que creo que son moi importantes. Claro, pero é así. É así, é algo que está, non é unha impresión. Sí, son cifras. E non se nos ve moito, non? O sea, la menopausia, a fertilidade, ou a menstruación, un gran tema, la menopausia. Non, parece que hai unha cousa biolóxica que tamén vai en contra la regla, los hijos, o no hijos, pero ahora está la regla. Entonces, dentro de menopausia, entonces como, ¿sabes? Hai un momento de... demasiada, o sea... E digo, ostras, sempre o biolóxico parece que vai en contra, en vez de ir a favor, pois mira, estou en menopausia, pim, pam, adiós. A regla a mí non me afectou tanto, el hijo tampouco, o sea, que pues, non pasa nada, pero eles ven como brujería. No, pero é que é como querer invisibilizar o corpo da muller a determinada edade, non? É así. É dicir, bueno, pues no fondo é porque se sigue considerando un obxecto. Entón, cando ese xeto, segundo os estándares, unha clave perde o seu valor segundo eles, segundo eses estándares, pois entón, pois deixa de ser visible. Claro, que tens que contentar a mirada de outros. Efectivamente. Despois hai unha cousa que non, para min,
non ten que ver tampouco con homens e mulleres que o edadismo en xeral. Sí. O sea, a mí estas cosas de ayuda a la nueva creación, todo Dios menor de 35... Esto a mí me fastidia agora, pero xa me fastidiaba con 20 anos, con mogollón de axudas que vía e así, decía, hostia, es que pasa que si ti con 40 decides emprender e montar unha Estás fora do sistema. Estás fora do sistema. A partir de 36 parece que ya... Nova creación debería ser eso, estás ¿no? fora, estás pois caducada. non fixen isto na vida e vou non facer agora con... E sobre todo tamén porque considero que hai que seguirse formando. O sea, eu quería un pouco poñer tamén a cuestión do corpo, non? O corpo como ferramenta, que a todas tamén nos relaciona, pois unhas se traballan máis o texto, outras o corpo físico, outras o corpo filigránico, sabes, ou o que sexa, pero ao final é un corpo, é unha ferramenta e unha mente, entón isto tamén varía. E na variación, pois efectivamente, eu creo que a experiencia ven alcanzado xa unha idade. Eu con 20 anos non entendía o corpo como entendo agora. E eu ainda quero intentar entender que ainda hai un tempo. Evidentemente, eu xa sei que hai, non vou a sacarme un triple mortal con 41 anos, porque ya me vou dando conta que non. Me explico. Pero que pasa con iso? Que tú, o mellor, non podes ser unha pedagoga maravillosa, sabes, por a experiencia que ti tes. E tú non podes seguir, eu sempre digo, eu son funambulista no circo, bueno, porque os ointes igual non teñen por que saber, pero Geraldine Chaplin, que é unha das fillas de Charles Chaplin, vale? Ela fai arame, cruza de un punto A a un punto B, como explicamos nesta disciplina, e camiña, e é un acto poético preciosísimo. Eu espero chegar aos 80 anos e poder facer eso. Hombre, igual, pois ya un mortal non lo hago, normal, non, pero me refiro... E que pasa? Claro, porque non vale ese outro corpo, ese novo corpo? E que pasa? Claro, porque pode ter ese outro corpo pode ter outras habilidades distintas. Eu creo que ademais é que hai que visibilizar outro tipo de corpos. O sea, tamén na danza contemporánea se leva traballando, bueno, o que formo parte das asociacións a nivel nacional, se intenta traballar nesta curadoría de tamén pezas con persoas pois pasaron unha idade, esos corpos, como se moven esos corpos? En Galicia temos casos. Pois, por exemplo, Armando Martín, Armando ten 60 anos recén cumplidos. E Armando está en activo. Pero estuvo ano pasado con unha peza fai 2 que xirou a nivel nacional. Me refiro, que hai que tamén ter espazos para eso. Eu sempre tamén nas curadorías de programas intentamos, sabes, sempre traballar porque hai que ter espazos para todas e para todos, con X, vale, pero sí, entón, bueno, simplemente quería dar tamén un pouco a perspectiva do corpo. É moi distinto o circo na danza, pero creo que tampouco solo é chegar a valores estético plásticos, sabes, como increíbles, porque tú podes contar algo sin facer nada. E eso para min é o que ten verdadeiramente o valor da escena. E para min eso é a experiencia. Con 20 anos eso non o sabes e aunque te o digan, non lo entiendes. É imposible. Entón, bueno, eu ainda quero creer que ainda hai, bueno, porque eu xastamente estou en esos 41 aí, digo, bueno, eu quero creer que isto vai evolucionar positivamente. No, e ademais é necesario que esa moza de 20 anos teña referentes de xente de 40, de xente de 60, de xente de 20. E vas vendo tamén o corpo como vai, como esas persoas van axustando ou non, non? E podes entender o que ti podes facer en cada momento. Se de repente esas mulleres desaparecen, non existen, non están, cales van a ser os referentes dunha moza de 20 se esas persoas non están? Non están. Pero sí que é certo, só para acabar de puntualizar, perdón, claro, eu veño da danza clásica, pensade, o sea, que en Galicia el contemporáneo nos 80 sí, había unos cursos aquí que se solían programar en Vigo, que venía Chevi Muradá e tal, pero non existía, se falamos dos 90, a danza contemporánea, que era como... Entón, claro, era un corpo de ballet clásico. E un corpo de ballet, unha bailarina de ballet clásico é tipo un futbolista, ¿sabes? Cada un que saque sus conjeturas de idade. Tú dices tú, pero Dios mío, esto, o sea, ¿esto qué es? O sea, empiezas para acabar, o sea, ¿no? ¿Sabes? Un cuerpo hiperelástico, todo tal, delgadísimo, tal, no sé qué. Hombre, afortunadamente, dentro do mundo da danza, cambiaron moito as perspectivas corporais. Afortunadamente. Porque eu nunca fui gorda, de verdad, e, bueno, tampouco con todos mis cariños e respetos a persoas e corpos diferentes, pero es que os profesores, o sea, machacaban ese nivel, machacaban. Estás gorda. Dices tú, pero Dios mío, esta niña se está cayendo, pero esta niña non come nada. Entón, creo que todo eso sí que mudou moito, afortunadamente. O sea, na miña experiencia, llevamos destes 40 anos de vida, cambiou moito. Hoxe en día, creo, os conservatorios non fan eso
A non ser, evidentemente, nunca se pode generalizar, hai profesores de todo tipo, entornos de todo tipo, etcétera, etcétera. Pero o que digo, que daquela época era como, vale, la danza parecía que solo era o ballet clásico, ¿no? E aí se quedaba. E, bueno, penso que mudaron moito as perspectivas. Que hai que seguir traballando? Por suposto. Pero penso que sí mudaron, afortunadamente. Porque agora eu xa sería máis que a boa na danza. Eu xa estaría, pues non sei, ya no, retirada. Estaría fumando con el bastón. Venga, venga. Sí, eso é demás. O a miña profe así, o sea. Literal, a variña. Era sin cigarro, fumaba un poquito así, pero sí. Mentolado. Un poquillo. Pero sí, eu creo que porque eu fui un conservatorio de danza aquí en Vigo, ademais. Sí que había como esa parte de... O sea, estás de acordo conmigo? Estou moi de acordo e creo que se mantén, O sea, eu sí que vin compañeiras miñas, pois, suala duro porque non tiñan un corpo estéticamente, un canon estético que se marcaba, e pois non conseguían estar diante nas pezas, non lle daban papéis. Sí, e outra compañeira que igual tiña, entre moitas comillas, menos talento, pois simplemente porque era delgada, pois tiña como, estabas máis diante, mellor papel. Igual un andeor desarrollado naturalmente e tu andeor era malo, andeor era a rotación da cadera. Sabes, e de repente era como que diste, te quedas en las filas de atrás. Ao final na danza sí que se compiten mulleres con mulleres. Sabes, es como outro paradigma, pero sí. Bueno, eu sí que penso que estamos indo un pouquiño cara atrás en canto a eses corpos que falábamos, non? De que se amosen, porque eu creo que nas redes, por exemplo, a nivel xoven, que, bueno, eu o noto en xeral, que non paro de ver mulleres que se operan, que eu non teño ningún problema, fai o que queira co teu corpo, non? Pero é como constante, de que se teña un nariz moi grande, que se me poño labios, que se, bueno, pois vou poñerme cu porque pois non teño, non? Agora hai unha epidemia de ir a poñerse tetas. Entón, creo que temos que frenalo, por favor, porque é intoxicar o cerebro con corpos non realistas. Sobre todo actrices. E tendendo sempre hacia o mesmo modelo que ao final. Que ao final ves as rapazas e son todas iguais. Pero eu creo que, a ver, eu tamén estou moi de acordo con que a xente fa o que queira. Eu son ultra, hiper presumida, eu iría sacar a basura en vestido de lentejuelas. Nos encanta, xa temos falado desto, Laura, es verdad. Eu vou ás galas solo porque é o lugar onde me podo poñer como para sacar tus modelos. Como unha punta. Pero, o sea, non sei que... Pero saber tamén desde onde o facemos. Claro. Que o facemos desde a mirada dos outros e hai que ser moi consciente de eso. Sobre todo, bueno, unha cousa é eso, es hacer la fiesta e tal e cual, pero xa temas como, bueno, meterte nun quirófano, iso xa son palabras maiores. Pincharte cositas, someterte a certas dietas ou que sexa, agresivas. Guai, es que en todos os temas feministas eu nunca vou culpar a persoa que nunca me vou poñer o foco niso. No, claro. O sea, o foco é en que é o que nos empurra a facer estas cousas. A visión masculina que existe, porque nas redes, por exemplo, eu vexo dende mulleres non bailando, non? Porque hai bailarinas bailando e despois están as tiktokers bailando, non? Me gustou mucho esa puntualización. Vale, pois as bailarinas sempre como que tenden a ter un corpo pois máis exercitado, non? Pois quizáis menos normativo, porque resulta que se estamos tochas, pois bueno, claro. Non es bien tener músculo, así amedrenta rápidamente. No es fino. Yo voy tapada. A veces me pongo os tobillos pero sí, é como que pois hai esa división, no, de corpos de que realmente traballan e corpos que pois son para a visión masculina que se notan os likes. Sí, totalmente. E eu penso que isto ten que ver con algo que por algún motivo que eu non entendo non interesa facer unha representación real
da diversidade de mulleres que hai. Totalmente. E pregúntome por que non interesa. Vos tedes algunha idea de por Porque qué? eu creo que non que xusto estaba pensando niso, como a todas as capas que temos que atravesar e que nos vulneran, ¿no? Nos vulneralizan incluso, ¿no? Como sociedade. A capa da clase, por supostísimo, que parece que todos somos clase media, pero hai moitas outras clases. A capa de ser muller, obviamente, a capa de ser muller negra, a capa de ser muller negra pobre, es como, hai que ir rompendo capas e dicir, es que esta ficción que estamos facendo, as artes escénicas, non representan a realidade, hai xente que non pertence, e que non vai pertencer a moi longo prazo nas artes escénicas porque non están replicando a realidade, porque hai xente que non se pode ni plantear la opción. Sí. Claro. Non sei. O capacitismo, o que sei. Sí, Decimos que incluir, facemos esta proposta inclusiva, donde todo o equipo técnico neurotípico non ten ninguna discapacidade, pero no elenco contamos todo con un equipo con persoas con discapacidade. Iso é inclusión. Bueno, xa nos estaba metendo outro tema. No, pero interesante. Sí. E que eso non sexa o tema, porque a mí, por exemplo, en cine me fascina ver pelis ou series nas que pois hai personaxes con algún tipo de dificultade de mobilidade, con algún tipo, pois, con homosexuais, lo que sea, tal cual, e resulta que eso non é el conflicto. Gracias. Claro. O sea, Sí. claro, por exemplo, unha serie que mira, Sex Education, hai unha diversidade de todo tipo. Claro. E non fai falta nombralo. Unha peli que me encantou, que é a de Sangre en los labios, que vai de dúas mulleres, unha que rexenta un gimnasio e outra que quere ser culturista, e que se enamoran, tal, pero a peli é super gore e así. E a cada peli dis, pero que da igual, podía ter cambiado unha tía e fora un tío e tal, o sea, e dá exactamente igual, non é o tema. Que guai. Que guai, que refrescante. Sí, cando non se poñan como vamos tratar a excepcionalidade desta situación, para que vexades aquí. Entón, se son dúas mulleres lesbianas, ten que ir diso, da relación que teñen como lesbianas. Claro. Non da súa vida normal cotiá que poden ter como calquera outra persoa. Pero que é unha pena que non pensemos que todos somos persoas. Eu sempre parto desa base. Despois hai unha serie... Pero como ti che pode gustar o amarelo, ou tú comes carne, ou tú, pois non sei, os fines de semana te montas un vaso en globo porque es tu afición, sabes? É que a mí me educaron dende unha transversalidade de que non somos persoas. E despois, a medida que vas crecendo, te vas encontrando, pois efectivamente, co que estamos a falar nesta mesa. Que es un pouco penoso. Digo pouco por decir algo. Pero eu sempre digo, é que somos persoas. Eu non trato unha persoa dunha maneira diferente por un tema de xénero. Xamais, é que nin mo plantexo. De nenas todo isto non nos la trae. Es que isto non... Claro, sí, un neno da igual. Sí. Bueno, creo que xa hoxe en día sí, xa se empezan a ver, non sei, eu por exemplo, eu non mo plantexaba. Eu a primeira discriminación entendida por sexo a tuven con 31 anos, lo digo sempre. Eu ata esa idade nunca había sufrido como algo de repente de decir, wow, aquí a mente sí que me está un pouco cambiando. Despois empezas a recapitular a cousas do pasado, pero bueno, miña nai sempre me educou con unha educación moi aberta en moitos sentidos. E repito, para min era o concepto de persoas. Tenemos atributos diferentes por un tema natural, pero nada máis, o sea, pero somos persoas. Eu, por exemplo, teño unha escola de danza en Santiago, teño nenos, non moitos. E sabes o que me preguntan as nenas? Paula, mira, e por que non vienen niños aquí? Pero si isto é moi divertido, e digo, sabes que eu respondo? Pregunta yo a eles no cole, por que non ven? Ya está, eu creo que con eso dixen todo. Sí, o meu fillo vai a patinaxe, o único, vai de rosa e métense con ela e todas as semanas hai unha historia de un tipo. Entón creo que tamén efectivamente ven un tema educacional, pues histórico que falamos, que decía la revisión, o sea, que estamos falando entre todas. Que é parte da historia que habría que darlle a volta para que todo eso se destapara, se xirara e que estas mentes non estuveran tan toxificadas ou desde esas toxificacións, desde esas perspectivas,
non? E, bueno, un pouco que estamos aí. Si, tanto empezas a destapar, que así o Está ben, derradeiro que teñamos previsto. Sí, imos destapar un tema para rematar o tema. O tema. Saca de viño, saca de alcohol. Estamos, pois... Vaya, non foi forte, xa, ainda Ven o prato forte, entón, ven o melón, a sandía. Sí, entón, estamos nun espazo precisamente que se eu na edición do vídeo non consigo quitar todos os berros que hai fora, porque están quemando un meco na Eso zona. sería de festa. E hai que queimar cousas. Señoras, te quedan a quemar cosas. Estamos nun espazo que efectivamente fai uns anos pois sucedeu un auténtico Me Too, verdad? Un rebumbio. Pois precisamente varias alumnas deste centro denunciaron casos pois de acoso sexual e abuso de poder pois por parte de algunha parte do profesorado, non? Precisamente por iso, para todos os que non saibades, xenerouse un movemento chamado Un segredo a voces. Queremos aparecer, volve o segredo a voces, está así aí, entón imos falar del, non? Sí. Sí, imos... Sí, perdón. É que surgiu un segredo a voces e foi como unha especie de efecto dominó. Empezou a haber outras escolas, tanto públicas como privadas dentro de todo o Estado, que empezaron a denunciar casos semellantes ao que pasou no Instituto del Teatre. E, bueno, ainda fai pouco, bueno, houve tamén no audiovisual, destapáronse casos, hai pouquiño eu estive vendo unha mesa redonda de Quinótico con actrices de cine, neste caso, que falaban de que se venía un Me Too a nivel bestia en todo o Estado. Vos como vedes o panorama dentro de aquí de Galicia nas artes escénicas? Como vedes isto? Que serio! A mí ampliar faiseme un pouco complicado. Sí que é certo que vou dicir unha frase que non é miña, que me dixo outro día unha muller que dirixe unha asociación e que fai moitísimo cine en Galicia, e que me dixo: ven un montón de xente de prácticas de produción e teño que ensinar a facer o Excel. Veñen as actrices e todas se desnudaron xa na escola, todas xa fixeron un montón de escenas íntimas. E entón, claro, dis, que está pasando? Sabes? Hai algo inherente ás actrices de ter que expoñer os seus corpos na escola, bueno, non sei como explicar isto, porque... Sí, non nos entende perfectamente, clarísimo. Que non sei como explicar. Realmente vai implícito. Vai implícito. É parte da formación. Claro, vai no ser muller. É parte da formación. Estar exposta. Estar exposta. Sí. E cando denunciei por acoso no xulgado, unha das veces, bueno, todas as veces, era a parte contraria e os xuíz, na sentencia, os xuízados alegan que, a ver, está implícito no seu traballo, o sea, non se pode queixar. Perdón. Desde o momento que tú das pé e firmas que vas facer personaxes de todo tipo, bueno, pues te desnudas, non te desnudas, se te pode tocar, porque forma parte, o sea, que esperabas? Claro, entón hai algo tamén na sociedade, porque os meus pais non querían que estudase isto, porque está mal visto. Bueno, o valor que ten na recepción do público tamén, claro, porque non lle dá o mesmo valor a un tipo de escena que a outra. Eu creo que é un tema de intención. Sabes, porque eu entendo o corpo como ferramenta. Pode ser un corpo carne, un corpo oso, un corpo de esqueleto, non? Pero que pasa? Cando tú cambias esa percepción, esa es la cuestión para min. Sí, exacto. Ese es el momento de estoy haciendo conta, pero de repente, te toca un pecho. Y es como, bueno, vale, ok, pero según a intención que o toques. Porque en la danza te tocas, es normal. Si tú non agarras a alguien, pode caer. E en circo igual, pero como toques, para min esa é un pouco a perspectiva. Digo no meu campo. E que se cuestione o como percibimos nos que se nos toque. Es como, joder, non son idiotas, sabes? Efectivamente. Outra cosa es que me haga la tonta es que me lo quiero hacer. Claro, que es diferente. Sí, ademais é unha cousa de que hai certa violencia nese toque non consentido, non? Porque podes estar facendo danza e de repente
o xeito de tocar cambia. E pasa a ser violento. Entón, non fai falla que sexa un puñetazo para que un toque sexa violento. Pode ser incluso excesivamente íntimo para que te violente. É que outro día saín pola noite e un tío, en plan, falo con él, coñecido, tal, e me empeza a tocar a cadera. E eu me aparto, e sigue coa mano na cadera. E eu me aparto. E é como... O sea, sí, que teño que facer? Que teño que facer? O sea, Claro, teño que facer hostia. E logo encima denuncias Claro, sí, e sabes? estaba unha colega aí e dixen, como daqui, tal. E xa me sacou e foi como, pues como... Porque además luego los bordes, ¿sabes? Claro, estás loca. Entonces es como, bueno, voy a A mí me intentar salir pasa de esta bastante elegantemente, sí, ¿sabes? Que por mi luego- carácter, ¿sabes? Tú eres una loca. Pero A veces lo saco, le tengo que... Te parece que tengo que ser agresiva. Sí. Como, no, mira, no soy agresiva, estoy poniendo límites. Claro. ¿sabes? E logo Es está... que Sí, perdón. No, que logo está a cuestión, vayamos ao tema de aquí, non? A cuestión Sí, sí. da educación na arte, non? Que parece que todo vale, non? Que todo vale. E realmente non todo vale. Non todo vale. Como traballas con xente que se queren dedicar á creación? Porque un actor, unha actriz, unha actriz é creadora, non? Entón, como levas por un camiño que signifique que poida ir recibindo coñecemento, que lle poida servir para crear, non? E entón parece que todo vale, e que sobre todo vale a violencia. Non? E que sobre todo vale non acompañar, senón estar, repito, violentando a esas persoas para conseguir delas non sei que. Claro. E entonces aí xa se mezcla todo. E realmente estamos no ano 25 do século XXI. Eu estudei nos anos 80 e así estudiábamos, non? Era como a base do traballo era a violencia. Pero estamos no 25 do século XXI. De verdad que ninguén se cuestiona o seu xeito de traballar? De verdad que seguimos pensando que dende a violencia de calquera tipo podes conseguir cousas positivas da xente? Realmente o creen? E realmente ninguna persoa se está cuestionando eso. E fixámonos que había momentos en que se non exercías certa violencia non eras bo profesor ou profesora. Sí, o director, o director. Sí, claro, non tiñas carisma. Xa, creo que é exercer o poder tamén, non? Ese rollo semigurú, non? Sí, que acompaña a certo tipo de individuos que adoitan ter este tipo de Pero porque eso permite que pasen estas cousas. Sí, pero realmente frustrante, porque ves que esa cousa de me toca dunha maneira ou me toca de outra, pois parece que non importa, porque como é algo subxetivo, que non se pode demostrar como con kilos de me toca de unha maneira, e con... Y luego va el juez y en plan, Porque pero tú- ¿cómo la tocó? ¿Cómo la Pero tocó? ¿cómo? Pero É a que tua te opinión no le contra a chupou outra este. persoa. Entón, ao final, o Pues, 50% que ao final moitas veces Exactamente. quen suele ganar. Claro, porque é subjetivo, claro. Te dan ganas de ir ao xuez e decirle, mira, me toca. Así. No, es que usted provoca. No, es que es un tema cultural. No, mira, esto no es un tema E aí cultural. dice, non lle estou tocando usted, estou tocando ao personaxe, a toga. También, ¿No? claro, Está claro. dicindo usted que eso é o caso, No non? eras tú como Pero, persona, claro, sino... non pases esta toga. Son directores e son profesionais da docencia carismáticos, non? Sí. Carismáticos, Sí. E se logo, lle denomina. todas sabemos, non en xeral, as artes escénicas en Galicia, digo, todas sabemos os nomes, sabemos que están Segredo a vivos, voces, claro. segredo a voces, pero non hai un sistema para desmontalo, o sea, que fago? Denuncio vou ao xulgado, queda aí, o sea, Totalmente. a mí falta forma todavía. Todas e todos sabemos os nomes. Sí, sí, todos. sí. E Claro. por que non se dan desmontado? Porque eu me tío xuntado con xente afectada por tal director ou tal actor ou tal. El como? Pero Iria, ti despois de todo o proceso que pasache xudicial, que pensas?
Porque aí está o Penso que gran un precio problema. personal, un coste personal moi alto, Claro, que aínda que te acompañen unha soidade e tal, e hai moita, como se dice, ignorancia de como se fai. E como se consigue que sexa efectivo, como quito a tal de director de tal teatro, ou de tal compañía, ou como demostro que... A sabia Tamara Canosa dixome un día: tes que saber canto pesa a pedra antes de botala ao lombo. E non, claro. A cuestión é que nunca se sabe. Claro. E pensas que todo o mundo vai estar Hai coa pedra sorpresas. todo o tempo necesario, E non? hai sorpresas. Sí, tamén hai sorpresas. Que non podes calcular. Claro, caen moitas máscaras. É moito máis cómodo estar ao lado da pedra que cargar con ela. Entón, pero entonces volvemos ao de sempre, non? Volvemos ao que falábamos, non? Que é que hai que manter o status quo, hai que manter o poder como sexa. Non, porque sí, hai que seguir estando aí, porque estar no outro lado, estar Sí. onde estivemos as mulleres toda a vida, iso é moi fastidiado, Claro, no, total. Iso é moi fastidiado. Esa posición de incomodidade, sometimento, de para conseguir algo tes que sacar a cabeza e tes que chegar a casa disgustada non sei cantas veces e tes que... claro, iso, quen quere estar aí? A ver, quen quere estar aí? Ninguén. Entón, eu creo que tamén non hai que pensar dende aí, non? É como unha cuestión de... levamos toda unha eternidade estando aí arriba, manténdonos no poder, coa mitade de traballo, que veñen agora todas estas, que veña. A deslegitimar, hai que deslegitimalos, hai que decir, non, mira, o teu valor artístico, a tua proposta artística de gurú non pode estar por riba de valores pedagóxicos. En concreto na ESAD, as mulleres tamén temos dereito á educación, unha educación nun lugar seguro, que non pode, e poñer límites, e só cando se pode decir non, é cando podes preguntar se podes tocar. Claro. Dunha E a maneira ou cousa do doutra. poder é que, primeiro, que ti como docente tes que acompañar. Entón, eu non quero poder, nin ainda que me dixeran, o sea, a mí non me interesa ter poder para que a xente me teña medo, para que a xente me tal, non quero iso. Entón, claro, normalmente o poder que sempre como que o levan eles é un pouco, bueno, é como unha pescadilla que se morde a cola e lo de tamén que ten moito que ver tamén con el artista e la obra, pois, por exemplo, yo que sei, o director de La Semilla del Diablo, a Polanski. Tío, que, a ver, vamos a ver, obras maestras, pero este señor tiene que estar, no sé... Picasso, outro. Sí, o hai que Picasso millóns, está morto, entón cando hai cambia. Claro, que facemos con Polanski? Porque cada aplauso que se lle dá, cada premio que se lle dá, cada recoñecemento que se lle dá, cada posto de traballo que se lle dá, no caso de docentes e así, é un poder que se lle está dando no que se ampara para seguir, no que se valida para poder seguir cometendo estes abusos. Entón, claro, que facemos con isto? É o caso Plácido Domingo, igual, non? Está todo escándalo. E xa se pasou. Iso olvida, ya non está de moda. Ya non está de moda, miremos por outro Recibe un lado. gran aplauso, non sei onde. Entón, eu sí que hai fago distinción entre xente morta e xente viva, porque claro, Picasso, que un cabronazo tal, pero a mí me pode, que tampouco é que me encante, pero bueno, podo ir, disfrutar dun cadro sin sentirme mal. Pero quédate, oye, La Semilla del Diablo, que me parece un peliculón, digo, Pasa que, mira, me pasa a mí con Picasso, está quitando espacio a mulleres, artistas. O meu fillo ten que estudiar a Picasso, pero si era un maltratador de mulleres. Como se estudia na escola Picasso? Pero eso no se estudia. claro. Eso no sale en la biografía. Claro, cadáveres, Picasso. Entonces, por que non penso- está tal? Sí, eu penso que precisamente hai que metelo na educación porque non podes separar o artista da obra. É que non podes, porque unha obra ten unha visión detrás. E a visión detrás é a persoa, a cabeza pensante que está detrás, e a cabeza pensante misóxino, racista, homófobo, que sexa, vai estar, queiras ou non, na obra que ha producido. Entón, Vinculados. A veces hai é que máis sutil. ensinalo. O problema é cando é sutil. Sí, Cando é un dos mellores actores deste país, pero compra nenos. Ou, sabes, e de repente, claro, é como difícil posicionarse, porque dis, guai, que sí, o teu traballo é increíble e tens que sair en todas as revistas, pero compra nenos. Claro. Que facemos? Lo tapan.
Claro. Así nadie lo Sí, sabe. ou acosou a esta persoa, ou ten unha denuncia de violencia de xénero. Ai, es que a mí nunca me hizo nada. Sí, claro, sí, para nosotros sempre É que molesta, é que é moi difícil, é que cando é máis difícil é cando coñeces, cando é o teu amigo, cando comparte o teu departamento e te enteras de que ten unha denuncia de violencia de xénero e xa non o queres seguir saudando. E xa non queres ter unha relación. E aí onde dis, guau! E o cancelas, pero por outro lado dis, claro, eu estou igual pasando desta persona, teño esta información e entón eu non quero saber nada desta persoa, pero esta persoa tampouco sabe por que estou pasando del. Entón, isto ten sentido. O sea, quero dicir, non debería dirixirme a él e dicirlle, mira, sé esto, conmigo ya me enganito, José Luis. Tal. Sí, eu fixo. Porque se non o faz tamén é como, bueno, pues, ai, pues que le pasará a esta tía? Como que queda no aire, Sí, non? sí, Que é importante sí, tamén sí. enfrentarse ás Decir, cousas mira, nos momentos. igual recoñecer e reparar, ¿no? Es la frase, Sí. ¿no? Eu no, tiño un amigo, Claro. no, acosador, e tuve que tomar a decisión de non currar con él. E tuve que decir, e o deixar de participar en programas, en cousas. Dixenlle, podo axudarte, se queres falamos, porque aquí hai moito que reparar, porque non sei tal. Gracias, Silvia, te quiero, un beso, chao. Pechou o perfil, se abriu outro, cunha imaxe de que estaba sendo parte dunha caza de bruxas. Pero non, pero todas as bruxas... Entón, claro, digo, si esa actitude, entón non podo facer máis, non? Claro, Este é un caso, achegamento, ademais, desde entón siguen pensando algúns, no, que están locas, vienen a por nosotros. Intentas dar ferramentas, pero claro, sí, algúns, neses casos moitas cambian unha vida completamente, incluso, bueno, no meu caso en concreto, tamén esa persoa se foi fora, o sea, de repente era como, sabes, que disfrazan su vida, o sea, tú estás intentando axudar, sí. pero de repente es como, vale, si tú eres o primeiro que non o queres ver e non recoñecer, pues que vamos a hacer aquí? O sea, es que non hai moito máis que, non? Xa, pero no ámbito da educación ti estás facéndolle moito dano a moitas persoas, na maioría dos casos, persoas novas, en período de formación, estás marcando fortemente as súas vidas, incluso pode haber persoas que te tomen como referente e queiran repetir o que ti estás facendo, desgraciadamente, entonces é unha roda que recoñecer, porque, por exemplo, e aquí fui a... ¿cómo se dice? Una lanza. Sí, partir unha lanza a favor de Schwarzenegger. Dios, por que Porque fixo? tipo, montou unha parda, porque se lió coa traballadora que tiñan en casa, tivo un fillo, bueno, uns cristos de la hostia. E eu estaba aí, estoy informada. Yo era la trabajadora. E, a ver, isto pode ser tamén unha estrategia política, porque moitos políticos, cando se destapa algo así, é como, bueno, mira, Rejón, tal. Bueno, pues o tipo aí e dixo, esto es verdad, soy capullo, lo siento, pido disculpas a todo o mundo a quen lle afectou isto. Eso foron 20 minutos que dixo iso. Durante 20 minutos dixo iso. Sí. Logo dixo todo... perdón que te cortei. Logo dixo todo o contrario. Ah, sí? Pues entonces... No, yo solo veo los 20 minutos. O escrito de 20 minutos del personaje se comió a la persona, no. Y luego se Ah, puso porque falas de Rejón. No, falas de Rejón ou de Schwarzenegger? Ah, vale, vale. Eu falo de Schwarzenegger. Entendí mal. Bueno, Schwarzenegger. eran galimatías. Non se entendía moi ben o que estaba Eso pasa todo. Bueno, pero a frase de personaje se comió a la persona entendímoslo todas. Sí. Sabemos perfectamente que eso estaba al revés. No, falaba de Schwarzenegger, que Eso sí que me- saiu e dixo la cagué. E eu fui como, Non volverás. Pido perdón, como rei. tú de Schwarzenegger. Jo, qué pena que estamos así un pouco máis limitadas de tempo, Sí, porque estábamos agora on fire total. Quedámonos con Schwarzenegger. Quedamos Pero con Schwarzenegger. antes de que todas as persoas que cometan pois actos de violencia teñen que pedir disculpas. Sí. Pero E non antes- cometelos, e non cometelos, claro, por favor. Sobre todo. Pero antes de rematar, imos lanzar unhas preguntas moi rápidas para respostas curtas. Entón, imos decir, por exemplo,
Un soño. Respondes ti. Ai, que nervios. ¿Sí? Aries. Podes pasar palabra. Claro, podes pasar, se queredes pasar palabra, tedes que dicir Macbeth. Non, hoxe... Oe Lady Hoxe Macbeth. Lady Ai, Macbeth. Lady. Pois Lady solo. pois Que me Lady. encanta Lady. Dalle, empezamos. Venga, va. Sí. Pois Non pasa... un referente. Ai, por favor, que nervios. Ale, pensa de todo eso. Venga, ti sabrán. Quen? Ti sabrán. Ti sabrá? Non teño claro. Por aquí? Dice el Pelicot, da vida non da... Claro. Dorotea Bárcena. Ben. Pois Dorotea. Sí, porque non sei, mira, vou dicir, Amy Winehouse. Veña. Perfecto. Unha obra de cabeceira. De teatro, ten que ser. En xeral, un cadro, unha obra, unha escultura, o que sexa. Algo que nos bomba moito. Eu teño que seguir dicindo que ainda que un home que non escribiu, eu adoro As tres irmás de Chekhov. Pois está. Vale. Una revolución de Nurla Martí. Moi ben. Pois para min, caderno de... para min, caderno de memorias coloniais de Isabela Figueiredo. Vale. Pois para min, calquera obra de Dan Flavin, que é un fluorescente posto nunha esquina, pero yo lloro. Pois bueno, a mí me veo a cabeza así de repente, porque eu sempre creo na intuición e cando va algo, tiene que ir eso. Vale, Ana Starva, que é unha fotógrafa videocreadora que reinterpreta a Ofelia Prerrafaelista. Que guai. É que estou traballando últimamente con eso. Unha cita que resoe con vos. Unha cita Tinder. Se tes algunha memorable, podes contala, porque é Tengo complicado. tatuada unha de Emma Goldman que di no idioma original no que la dixo ideas, a ver se me lembro porque fixen hai moito e nunca me o dixo ides barrios ricos e pedide traballo, se non vos dan traballo pedide pan e se non vos dan pan roubade pan. Moi ben. Que máis? Eu vou citar a Laura Iturral de comerme todos os colores. Non teño citas, o sea, leo as veces e Sí, eu só me acordo dunha frase de Instagram que privilexio no te nuble la empatía. Non son de citas, No? non? Só pasa eso. Que privilexio no Tampouco moito. Veña, pois un pequeno prazer. Dormir. Tal vez soñar. Mergullarme en agua. Moi ben. Eu tamén. Mergullarte E na auga, sí. Mergullarme en viño. En viño. En viño. Eu iba a decir que a miña filla me leva a contraria. En serio. É un placer. Que guai. Non sempre, Claro. Como teño tantos e moi pouco tempo, vou a dicir tempo de calidade. Moi ben. Algunha superstición ou medo? Superstición, refírome, por exemplo, cando vades a ir a escena, algo así. Non levar a marido, non? Pois eu en realidade antes tiña un montón, pero ahora non. Non. Que ben. Non, intento vivir o presente máis. É verdade. Sí. A mí pasame o mesmo. Eu antes, cando dirixía algo e iba a ver as pezas, sempre levaba pedras. Sempre. Ademais, unhas pedras que trouxera de México sempre levaba penduradas. Pois mira, puiden desfacerme desa cousa e xa non ando coas pedras. Que ben. Sí, de verdade. Esa superstición. Sí. He tocado o escenario para ver algo, non sei, para ver se estaba seguro. O sea, como que me daba paz. E agora, cuidado que vou dicir, fago un rollo que ven sendo este antes de entrar. Pero non por nada religioso, por tomarme estes segundos de paz. E ya tamén se me ven, non me falo así. Los puntos cardinales. Se me al ven final. así, ¿Dónde estás? para que non me falen de bisi, eu digo, este sí. E entro. Pero en plan folclórica. Eu creo que nada. Non se me ocurre. Moi ben. Lady Macbeth. Ai, a ver, Eu que apertar. Lady non de Eu, sempre. sí, hai unha necesidade como de sentir o corpo da compañeira en escena. Que guai. Última, un soño ou aspiración? Dormir, vale. Sí, pode. Para min vale, por exemplo. O tempo de calidade. É dicir, ese tempo de non pensar no traballo, non pensar no... Sí. Sino de estar. Estar. Eu igual, copio. Estar.
Eu ter un futuro digno en todos os sentidos e coñecer a Bad Bunny. Vocho copiar, Bueno, pues eu a Catriel e Paco Amoroso. Que máis? Eu creo que xa que estamos neste espazo, que sexa seguro para todas. Sí. Máis un. Demasiadas cousas, entón lo dejo aí. Comparto do vuestro. Bueno, pues, Bad Bunny. Super feminista, nuestro referente además. Bueno, últimamente Sí, está. vai mellor. Más lanzas. Más lanzas. Más lanzas. bueno, eu penso que non vamos a facer a reflexión que facemos sempre de con que quedamos porque é excesivo. Non, pero podemos quedarnos con que dixo Laura de que este espazo algún día Sí. sexa seguro para todas e todos. Sí. Entón, nada, pois este podcast o podedes ver en YouTube, Spotify, iVoox e Podimo, que xa me esquezo. Non hai excusa, non hai Non é excusa. excusa. Así que nada, moitas grazas por estar hoxe. Grazas a vos. A vos. Foi genial, que pena non ter un pouco máis de tempo porque estábamos aí moi on fire xa, cardando ben alá. Pero bueno, grazas e ata que nos vamos ver, pois dicide moitísimo Lady Macbeth.